Juan Zas, secretario de Acción Sindical de Comisiones Obreras. Eu son Anxo Pérez Carballo, secretario comarcal da CIG de Ourense. Eu son delegada da empresa Froiz de Uso. Delegado de UGT de Froiz. Bueno, empezamos por ti. O sector alimentario sigue en folga en Ourense, sigue loitando polos seus dereitos. Que é o que vades a plantexar na asamblea de hoxe? Bueno, vamos a explicar lo que pasó en la reunión de estos dos últimos días, tanto la de ayer como la de hoy por la mañana, donde la patronal, en un acto de vergüenza total, nos tuvo ayer todo el día reunidos para presentar una propuesta que es totalmente ridícula con respecto a los salarios que pretende aplicar en el convenio de Orense, salarios que están muy por debajo de lo que se aplica en otras provincias como puede ser Coruña y Pontevedra. Ayer de noche, después de una reunión maratoniana de que se iba a romper la mesa, nos pidieron que viniéramos hoy por la mañana a las 9 para presentarnos una contrapropuesta que en definitiva podía ser para el cierre de la negociación, y nos encontramos con una tomadura de pelo. Nos reunieron a las 9, nos tuvieron casi hasta las 12, la hora de la asamblea, reunidos allí dentro, sin estar presente ellos, con unas mediadoras del Consello Galego, y 10 minutos antes de tener prácticamente la asamblea se reunieron a decirnos que subían de la última propuesta que nos habían hecho 100 euros, algo ridículo y una tomadura de pelo, y por eso ahora mismo estamos con la asamblea de la tarde para ratificar con la gente que vamos a mantener la movilización y la huelga que estaba prevista tanto para mañana como para el sábado. Hablamos del viernes, que habrá piquetes para informar a los trabajadores que tienen su derecho a trabajar, pero les queréis invitar a no ir. Correcto, nosotros no somos piquetes coercitivos, vamos a informar a las tiendas de lo que está pasando, vamos a explicar a las plantillas que la forma de conseguir el objetivo de tener unos salarios acordes y un convenio justo es que sean responsables, que salgan de la tienda ellos, no hace falta un piquete para que la gente salga lo vimos en la huelga del día 16 de mayo, donde la gente mayoritariamente salió sin que hiciera falta ningún tipo de piquete coercitivo, ni de ningún tipo. Por mucho que ellos se empeñen en decir que se está obligando a la gente a hacer huelga, la gente lo que está es desesperada, porque en este convenio están prácticamente cobrando el salario mínimo interprofesional y es una vergüenza, cobrando el salario mínimo interprofesional y viendo que tus compañeros de otras provincias, por hacer lo mismo, ganan casi 3.000 euros más al año, ¿cómo no vas a salir a la calle a protestar? E isto ven xa de lonxe, non? A ver, é que o sector este está moi precarizado desde hai moitos anos e Ourense sempre foi o furgón de cola. Entonces, claro, basta con ver o que hai aquí nestes momentos, alguén que sexa de Ourense para dicir nunca outra se viu. Nunca na vida o sector do comercio de alimentación se mobilizou desta maneira como está mobilizando ahora, porque non estamos negociando porcentaxes de incremento. Non estamos negociando si vou cobrar un 5% máis, un 4,5, un 6 ou un 2,30. Estamos negociando de que unha persona que traballe en Froiz, Gadis ou Cuevas, que venden os mismos produtos nas provincias de Coruña, Pontevedra ou Ourense, cobren exactamente igual, porque o beneficio empresarial destas cadenas en Ourense multiplícase, porque os salarios son moi inferiores. Entonces, isto creo que é un feito histórico. Nós a mañá podemos comprobar na asamblea de mañá que é unha asamblea de per se máis minoritaria que a da tarde, porque efectivamente a xente que pode vir a mañá é a que traballa pola tarde, que traballa menos xente, pero sabedes o ambiente que hai. Nós, a mensaxe que recibimos é que en absoluto podemos ceder menos do que significa equipararnos aos demais. Queremos ser iguales, non queremos outra cousa, queremos ser iguales, simplemente. Porque está claro que os supermercados que representades venden prácticamente o mismo que en outras provincias, pero non cobrades o mismo que en outras provincias cobran, non? Exactamente o mismo, véndese e exactamente o mismo, a mesma función laboral fan. Que pasa? Que efectivamente o beneficio en Ourense é millonario. Que conste que falamos dun sector onde os beneficios económicos nos últimos anos, sobre todo desde a pandemia, son absolutamente pero millonarios, son millonarios. Por qué? Porque canta máis desgracia social hai, a alimentación vende máis. Eso é así, unha desgracia, é unha culpa que temos aí, pero é certo que eles teñen amasao fortunas nos últimos anos que xa non saben casi que facer con elas, pero o personal cada vez cobra menos. E ti, boas tardes, que nos contas? Cal é a túa opinión de todo o que está pasando? Pois a opinión, aparte do que dixeron os compañeiros, eu quero mandar dous mensaxes. Claro, son os empresarios, a parte empresarial e outros traballadores, que nós estamos reivindicando algo xusto, porque non temos por que seguir sendo traballadores de terceira categoría en Ourense. Os salarios son moi inferiores ao resto dos compañeiros que traballan nas outras provincias. Merecémolo, estamos loitando por ser igualitarios, facemos o mesmo traballo, o mesmo salario. Eu penso que a ciudadanía está con nós. Aparte de eso, estamos reivindicando o xusto, igual traballo, igual salario. E ides loitar hasta conseguilo. Final, hasta o final. E os empresarios teñen que entender e teñen o que ver que non é xusto o que están facendo cos traballadores de Ourense. Volvo a repetir, mismo traballo, mismo salario. Somos traballadores de primeira categoría e imos ir hasta o final, con respeto e loitando por os nosos dereitos. E aquí estamos hasta o final. Ti, por exemplo, lémbranos o que vai pasar mañá venres, este venres e o sábado. Tedes mañá piquetes? Mañá temos piquetes informativos porque non somos radicales, somos pacíficos, vamos a informar á plantilla, como dixo o meu compañeiro de comisións. Nós sí queremos negociar, como decía outra persona. O sábado vai haber unha manifestación ás 12 da noite, das 12 da mañá, que vai partir de aquí da Casa Sindical, e que irá por distintas rúas de Ourense, a que nos apoien toda a xente de Ourense, porque queremos ter un convenio digno. Moi ben. Anima tú tamén a xente que mañá, sobre todo o sábado na manifestación, que este con vos. Eu o que lle pediría á sociedade ourensana é, en primeiro lugar, que mañá non intente acudir a ningún centro dos afectados pola folga, que son as cadenas Froiz, Gadis e Cuevas, mesmo incluso que mentres dure este conflito acuda a outras cadenas alimentarias, porque non se pode comprar naqueles sitios onde maltratan as personas, e por suposto que o sábado acudan á manifestación ás 12 da mañá que sale de aquí da Casa Sindical con remate na Praza Mayor. Moi ben, moita sorte e a seguir loitando. Aí andamos. Gracias.